Cando me digades, sí. Perfecto, pois, antes de nada, moi bo día e, como sempre, pois moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que pretendemos facer un pequeno balance da actividade desenvolvida neste Parlamento no que levamos de legislatura, despois de case 1.060 horas de actividade, máis de 360 horas en pleno e case 700 horas en comisións, distribuídas en 414 xuntanzas, tanto en sesión plenaria como nas propias comisións. Un intenso traballo que sitúa o Parlamento galego entre os que máis tempo reúnen a nivel autonómico os seus deputados, a nivel de cámaras como Cataluña ou Andalucía, moi por enriba do País Vasco, das Cortes Valencianas ou da Asamblea de Madrid. En resumen, esta actividade supón que o Parlamento de Galicia celebrou en pleno ou en comisión ao longo da presente legislatura máis de 2 horas de reunións diarias, incluindo sábados, domingos e períodos como este no que estamos neste momento que non son hábiles. Un tempo considerable, se temos en conta tamén o traballo que supón para os deputados, pois preparar previamente as súas intervencións nestas reunións, elaborar todas e cada unha das iniciativas que se rexistran e despois se debaten, e de todo o labor que, por suposto, temos obriga de desenvolver fora deste Parlamento, mantendo un contacto constante coa cidadanía. Entrando no balance a nivel legislativo, levamos aprobados no que vai de legislatura 7 novas leis, 7 novos textos legais, destacando, pois, ademais dos orzamentos e da lei de acompañamento para o presente ano, pois a lei de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, a lei de cultura inclusiva e accesible de Galicia ou a lei de estatística de Galicia. E a isto temos que engadir 2 importantes textos legislativos que aprobamos neste último período de sesións. Por unha banda, a Lei de Servicios dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia para a sociedade estatal, que permitiu proceder, por certo, á elección da nova directora xeral da Corporación dos Servicios Audiovisuais de Galicia, a antigua CRTVG. E tamén a de desenvolvemento e impulso da Intelixencia Artificial de Galicia, que compre destacar, saiu adiante, pois, sen ningún voto en contra desta Cámara. E xa pasando ás iniciativas debatidas tanto en pleno como en comisións, pois queremos destacar que os datos botan abaixo ese mantra tan repetido pola oposición sobre o suposto rolo do que se vale a maioría do Grupo Popular neste Parlamento. En concreto, nos 33 plenos que levamos celebrados nesta legislatura se debateron 595 iniciativas, das que 374 foron de control e 221 de impulso ao Goberno galego. Pero que 3 de cada 4 desas iniciativas que se debateron nos plenos foron plantexadas polos grupos da oposición. Creo que son datos máis que elocuentes de que no Parlamento de Galicia a oposición ten todas as posibilidades na súa man para defender todo aquilo que considerou oportuno tanto a nivel de impulso como de control ao Goberno galego, polo que non cabe queixarse pola evidente man aberta da que gozan neste Parlamento. Ben, nos hubiera gustado a outros gozar desa mesma situación en momentos distintos nos que eran os que hoxe son oposición, os que manexaban os tempos na Cámara galega. Ademais, hai outra cuestión que non debe pasar desapercibida. No que levamos de legislatura se aprobaron 48 proposicións non de lei en sesión plenaria e o que resulta significativo é que case a metade desas proposicións non de lei aprobadas saíron adiante por unanimidade. 23 de 48, é dicir, o 48% desas iniciativas. Un dato máis que sostén o que defendemos desde o Grupo Popular. Somos un Parlamento aberto, no que a oposición dispón de todas as ferramentas para desenvolver o seu labor con plena liberdade. Outra cousa é que consiga os resultados que pretende, pero iso xa non é culpa nin deste grupo nin do Goberno galego, aunque algún mérito haberá que recoñecer ao bo traballo do Executivo que dirixe Alfonso Rueda ou do propio grupo parlamentario que o apoia. E se nas sesións plenarias patente a ausencia total dese suposto rolo por parte da maioría, a situación é moito máis clara se tomamos como referencia o traballo desenvolvido nas comisións parlamentarias.
Aquí a porcentaxe de proposicións non de lei aprobadas por unanimidade se incrementa ata superar o 55%, 122 das 221 debatidas. Ao tempo que 3 de cada 4 preguntas que responderon os membros do Goberno galego en comisión foron realizadas polos grupos da oposición. A isto hai que engadir que as 80 comparecencias que levan feitas representantes do Goberno galego en comisión onde os deputados da oposición puderon formular dun xeito máis extenso pois calquera dúbida ou crítica ao traballo desenvolvido polo Goberno galego. Creo que un balance do traballo parlamentario máis que satisfactorio. E co que podemos tomar uns días de repouso, pois creo que a conciencia tranquila polo traballo ben feito e de xeito satisfactorio. Un labor, por certo, que puxemos onte pois un broche de ouro, como ven sendo habitual en Galicia, por certo, a diferencia da política nacional e da gran maioría de comunidades autónomas, pois coa aprobación dese teito de gasto financeiro dos orzamentos de Galicia para o ano 2026. Serán 14.177 millóns de euros, a cifra máis alta da historia da comunidade galega, que o Goberno galego terá na súa man para a elaboración duns orzamentos co que continuar avanzando pola senda da estabilidade e do crecemento sustentable froito dunha planificación rigorosa. E xa para rematar, e antes de poñermos todos a vosa disposición para atender as cuestións que consideredes oportunas, idesme permitir que faga tamén unha pequena reflexión sobre un feito que estou seguro vai supoñer un antes e un despois no futuro industrial de Galicia. Refírome a esa resolución emitida polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea que avala a tramitación ambiental feita pola Xunta dos proxectos eólicos que se queren implantar na nosa comunidade autónoma. Unha resolución que se suma ás 4 dictadas con anterioridade polo Tribunal Supremo Español, que tamén daban a razón ao procedimento seguido pola Xunta para autorizar eses proxectos eólicos. Eu, en primeiro lugar, creo que compre felicitar e trasladar o noso apoio a todos esos técnicos da Xunta de Galicia que viron como desde certas instancias se desconfiaba do seu exquisito traballo. Desde o ano 2022 paralizáronse máis de 90 parques eólicos e, conseguintemente, o futuro da puxante industria eólica galega. Galicia non pode perder máis tempo. Unha vez que se sacou de diante pois esa man negra que estaba taponando o futuro da industria eólica no noso país, urxe que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia retome a tramitación dos parques que tiña paralizados, xa que non parece que exista agora excusa algunha para seguir mantendo esta situación de bloqueo aos proxectos. Despois de máis de 3 anos e medio dunha paralización, hoxe sin sentido, como veñen de confirmar tanto o Tribunal Europeo como o Supremo Español, ábrese un camiño de normalidade que nunca se deberá ter cortado. Un camiño no que o Goberno galego, cos seus técnicos á cabeza, vai continuar traballando con rigor e cumprindo estritamente o que marcan as leis para avanzar nunha Galicia sostible e pioneira no uso de enerxías limpias. E seguirá impulsando medidas pioneiras a nivel estatal, como é a aprobación no día de onte no Consello da Xunta da declaración de excepcionalidade de 2 parques eólicos que, tal e como recolle a Lei de Recursos Naturais, esa que, por certo, saíu cos votos en contra de BNG e PSDG, pois vai permitir o abaretamento da factura da luz dos veciños e empresas da zona afectada por eses parques, un abaratamento que vai chegar ata 300 euros anuais. Nos confiamos que, a partir de agora, a paralización do eólico galego se quede nun mal pesadelo e Galicia volva a ser un referente a nivel de España e de Europa no desenvolvemento do sector eólico, que agora afronta un novo proceso de repotenciación co que veremos diminuir o número de xeradores nos nosos montes ao tempo que comprobaremos como se incrementa a potencia eólica xerada. Sen dúbida, esta vai ser unha magnífica noticia para o conxunto de Galicia. E pola miña banda, máis nada, agradecer toda a paciencia que tivechedes con nós durante todos estes meses, desexarvos tamén pois, que teñades uns días seguro que moi merecidos de descanso e poñernos a vosa disposición para, se queredes formular algunha cuestión relacionada cos temas que tratamos ou con calquera outro, que para iso estou aquí eu e as 3 persoas que me acompañan, os 3
viceportavoces aos que, por certo, non quero deixar pasar a ocasión de agradecer que lle fagan o traballo tan sinxelo a este portavoz. Así que a vosa disposición nos poñemos por si queredes algunha cuestión. Moitas gracias. Mire, eu creo que calquera administración ten a obriga de pular por intentar conseguir os mellores réditos para o conxunto da cidadanía. E creo que cada un dos hitos que se foron producindo no ámbito judicial deixan ben claro que en Galicia a lei se cumple. E, polo tanto, unha vez que se pronunciou o Tribunal de Xustiza Europeo, creo que compre avanzar decididamente en algo que vai a traer un rédito importante para a industria e para a economía de Galicia e dos galegos. E isto é importante. Eu agardo que rematen esas dúbidas e espero que non se produza ningún empecinamiento de ningún tipo que siga a dificultar o desenvolvemento dunha industria fundamental para o futuro de Galicia. E, polo tanto, pois, nestos albores do verán o que quero ser é optimista e pensar, efectivamente, que esa nube negra desapareceu e que o que temos por diante é un esplendoroso futuro para a eólica galega. O allá sexe así, e senón, pois, pularemos por desbotar calquera dúbida que poida existir ao respecto e seguir facendo as cousas ben como fixo ata agora a Xunta de Galicia e así o ratificaron todos os tribunais, non? Algunha cuestión máis? Oye, pois moitísimas gracias a todos. De verdad que teñades unhas moi boas vacacións que seguro que as merecedes.